Vaite noite, vai fugindo, venta aurora, venta vindo, co teu rostro que sorrindo a sombra espanta. Canta paxariño, canta de pon liña, en pon la que o sol se levanta, polo monte verde, polo verde monte, alegrando as hierbas, alegrando as fontes. Canta paxariño alegre, canta, canta porque o millo medre, canta, canta porque a luz te escoi, canta, canta que fixeo a noite. Noite oscura, logo ven, é moi, moito dura co seu manto de tristura, con migallos e temores, agoreira de dolores, agarimo de pesares, cubridora en todo mal sal. Que auroriña, o ceo colora cuns árbores que namoran cun sembrante de ouro e prata, teñidiño de escarlata cuns vestidos de diamante que lle borda o sol amante. Entre as ondas de cristal sal, señora, en todo o mar, que o sol xa brilla nas cunchidiñas do areal que a luz do día viste a terra de alegría que o sol derrete con amor a escarlata fría. Branca aurora ven chegando e as portiñas vai chamando dos que dormen esperando o teu folgor cor de alba hermosa que se estende no vidriño cariñosa donde o sol tamén suspende cando aló no mar se tende de fogar larada viva dempois leve fugitiva triste vago resplandor. Cantor dos aires, paxariño alegre, canta, canta porque o millo medre, cantor da aurora, alegre, namorado, as meniñas, dille que xa sal o sol dorado, que o gaiteiro ben lavado, ben vestido, ben peinado, da gaitiña acompañado, a porta está ya. Se explicando que te explica, repenica, repenica, na alborada ben amada das meniñas, cantadeiras, bailadoras, rebudeiras, das velliñas, alegriñas, das que se ven ruar, arriba de todas rapaciñas do lugar, que o sol e aurora xa vos ven a despertar, arriba, arriba a toleirona mocidad, que atruxaremos, cantaremos o alalá. Eu cantar, cantar cantei, a viaxa non era moita, que nunca de lo me peso. Fune unha niña graciosa, cante como el sabía, dándolle reviravoltas. Cal fan o que es que non sabe, direito unha cousa, pero de un país peso niño e un pouco máis alto agora, fun botando as miñas cantigas como que non quera cousa. Eu ben quixera, é verdade, que máis bonitas foron. Eu ben quixera que nelas bailase o sol cas palomas, as brandas augas ca luz e os aires mainos ca rosas, que nelas crara se visena a espuma das verdes ondas, do ceo as brancas estrelas, da terra as plantas hermosas, as niebras de cor sombrixo que alonas montañas rolan, os berros do triste moucho, as campaniñas que dobran, a primavera que ríe e os pasariños que dobran. Cando a luniña aparece e o sol nos mares esconde, todo é silencio nos campos, todo na ribeira dorme. Quedan as veigas sin xente, sin ovelliñas os montes, a fonte sin rosas vivas, os árbores sin cantores. Medroso o vento que pasa, os pinos xigantes move, e a voz que levanta triste, outra máis triste responde. Son as campanas que tocan, que tocan en sons de morte, e o corazón din, non olvides os que para sempre dormen. Que triste, que hora tan triste, aquela en que o sol se esconde, en que as estreliñas pálidas tímidamente relosen, aló as montañas confusas, de espesas niebras se cobren, e a casa branca en que el vive,
en sombra espesa se envolve. En vano miro e máis miro, que os velos da negra noite entre el aí e os meus oniños traidoramente se poñen. En vano miro e máis miro, que os velos da negra noite entra ela e os meus olliños traidoramente se poñen. Que fais ti mentras meu ven? Dime dónde estás e dónde, que te espero e nunca chegas, que te chamo e non respondes. Morreches, meu queridiño? O mar sin fondo tragoute? Leváronte as ondas feras? ¿Ou te perdeches los montes? Vou preguntando os airiños, vou preguntando os pastores, as verdes ondas pregunto, e ninguén ai me responde. Os aires miudiños pasan, os pastores non me oyen, e as xordas ondas fervendo contra os penedos se rompo. Coitada de min, coitada, que este meu pequeño nobre foi para ti deble xunco, que o menor vento se torce, e de compensa ti olvidasme, dasme fel e dasme a morte, que este o pago desdichada, que a que ven quedar aos homes, mas... Mas que importa, ben te quixen, que reite sempre, así compre a quen con grande firmeza vidiña e alma entregouche. Aí tes o meu corazón. Si o queres matar, ben podes. Pero como estás ti dentro, tamén si ti o matas, morres. Si a vernos, marica, nan tronte viñeras, a festa do seixo na beira do mar. Ti riras, marica, cal nunca te vexes debaixo dos pinos do verde pinar. A sombra dos pinos, marica, que cousas chistosas pasaron, que rir toleirón, relouca de arriba, relouca de baixo, viñamos, viñamos e o bombo pompón. As cóchegas brandas, as loitas alegres, os berros, os brincos, os contos sin fel, todiños peneques, alegres todiños, e a Nosa Señora detrás do tonel. Coitada, que festa brandida perdeche, cantaras, beberas, dormiras e así, nun feixe miraros rolar xuntamente, mociños e vellos daqui para ali. Coitada, que festas brandiñas perdeches, cantarás, beberás, dormirás e así, nun feixe mirarás, rolarás xuntamente mocillos e vellos de aquí para ali, coa vista turbada, cos ollos dormentes, sonrindo, comendo, pifando e aínda máis, que apertos que olladas tan chuscas trocaban, as nenas de seino cos mozos de cais, debaixo dos ricos, periaguas de seda, que abertos formaban tamaño rodel, todiños chispados, que cousas decían, ya Nosa Señora detrás do tonel. Maicela de cote, tan grave soberba, tan fina de oído, tan curta de man, sordiña quedara falando por sete con pobres e ricos, con porcos e cans. Meu amo folgado de tanta largueza que nera costume na dona tal ver, tamén niña soia saltando da burra, pim pam río arriba, botouse a correr. E a dona sorría co ollo entreaberto comendo castañas e viño con mel. Que festa marica, todiños peneques e a Nosa Señora detrás do tonel.